rosca caeu neste caso. Este ano caen tarde, pero xa están ás portas. Este é o cartel anunciador das Festas de Chantada, obra unha vez máis de John González, que achega un aire diferente á súa imaxe, unha vista aérea e creativa do centro da Vila do Asma, que servirá para promocionar esta cita. As patronais de Chantada en honra a Virxe do Carme arrancarán o venres 26 de agosto, deica o martes día 30. Hoxe unha representación da comisión organizadora deu conta de todo o programa, que, segundo recoñeceron, ten un marcado carácter similar ao dos anos anteriores. A todos eles agradecerlles o traballo, que é un traballo complicado cada ano, pois andar traballando para unha comisión de festas. Decir que son unhas festas continuistas, son unhas festas que seguimos a tradición destes últimos anos, en todos os sentidos, tanto na programación como no económico, digamos. O orzamento previsto estará entre os 65.000 e os 68.000 euros, na liña das anteriores edicións. A cara destas festas será, como sempre, o seu pregoeiro desta volta, Froilán Vázquez Sánchez, veciño de Chantada, fincado en Valencia. Dará lectura do discurso inaugural destes festexos durante o folión de carros. É unha persoa, pois, ademais de ser amigo de toda a vida, persoal meu, unha persoa que tivo moita relación facendo carrozas e carros, e a verdade, pois, a min foi tamén un dos que me meteu un pouco o gusanillo do folión dentro de min no seu momento. É un pouco máis maior que a min, pero bueno, naqueles tempos éramos veciños tamén na mesma calle, e pois isto axudou. El profesionalmente, bueno, todos sabedes, é un crack. Hoxe é o director da área funcional de Sanidade da Comunidade Valenciana, é un organismo dependente do Ministerio de Hacienda e Administracións Públicas. Foi o primeiro da súa promoción nesta oposición, pero, bueno, independentemente desto, profesionalmente, xa digo, é unha persoa que sempre tivo postos de responsabilidade e postos, pois, eficientes en calquera empresa que estivo. Agradecerllo aquí públicamente. Despois do arranque das novenas Olimpiadas Rurais o xoves 25 pola tarde no Parque Loísa Rivadulla, o venres toman forza os concertos en diversos estilos, próximos ao indie e ao rock, na Praza García Arias, a partir das 12 da noite. Nos o que intentamos na Comisión de Festas foi intentar reunir bandas galegas que empecen a despuntar tanto musicalmente como a nivel de festivais e que non, por desgracia, pois non dan tido moita salida, ou están empezando a ter salida que tienen que ter moito máis se non a teñen, non? Pero, bueno, son bandas son bandas profesionais, é dicir, xente que sabe o que fai, por así dicilo. Ven unha banda da Guardia que se chama de Pretty Shirps, ven outra banda de Vigo que son Cool Funeral, e outra banda de Ferrol que se chama Sanford Music Factory. Tamén temos unha banda aquí de Chantada que se chama Terror Erótico Adolescente, e penso que estas 4 bandas poden cumplir ben para a necesidade que hai de público e musical que hai aquí en Chantada. Ademais das verbenas e das actuacións musicais, en Chantada cobran especial relevancia as actividades lúdicas que se foron asentando nos últimos anos e que buscan a implicación de todos os públicos. O vernes 26, a carreira motoplástica na Praza Santa Ana e a novena baixada de Carrilanas. E os concertos que o meu amigo Pastor dixo que, xa os nombrou el, xa escuso nombralos. O sábado 27 pasa a rúa cos gaiteiros da Escola Tradicional de Música con Cabezudos, e abrirá o tradicional folión de carros a banda de gaitas do Concello de Chantada. O pregón das festas xa dixo o Penela que será a cargo de Froilán Sánchez Vázquez na Avenida de Monforte, e a verbena estará amenizada por o grupo Claxon na Plaza Santa Ana. Domingo 28 pasarrúas cos gaiteiros os barrios e con Cabezudos tamén, pasarrúas e concerto da banda de música de Merza. E pola tarde o 25 certamen de bandas de música na Praza do Cantón, car bandas de música de Chantada, banda de música de Merza e banda de música de Beade. As orquestas dese día serían Charleston Big Band na Praza Santa Ana e Grupo Ciclón na Avenida de Monforte.
O luns 29 de agosto, a mañá comezará co pasacalle dos gaiteiros da Escola Tradicional de Música e de novos agardados cabezudos. Despois será a festa infantil, xa habitual no antigo campo da feira, e pola noite está preparada unha sesión de fogos artificiais. As orquestas Tango e Solara serán as encargadas de amenizar a verbena neste penúltimo día. O martes, no Castro de San Amaro, a multitudinaria festa da empanada, que estará adornada coa música de varias charangas en diversos estilos musicais. E martes 30 xa fomos a festa da empanada no campo do San Lucas, cos gaiteiros os barrios, as charangas, os caliqueños, garrafón.com e festicultores. E a verbena, acabarán a festa ca Orquesta Olympus na Praza Santana. O edil encargado de festexos quixo tamén agradecer a todos os axentes e veciños implicados a súa colaboración. Por outra parte, sinalou que se fixo un esforzo para mellorar o plano de seguridade de cara ás festas, en concreto para a festa da empanada, e pediu precaución a todos os participantes. Agradecementos neste caso a todo o persoal, tanto municipal como contratado, que fai posibles as festas, todo o traballo que desenrolan, a Policía Local, e tamén, lóxicamente, a todas as entidades colaboradoras da hostelería, comercio chantadino, incluso os particulares. Decir, como sempre, que temos unha conta bancaria na oficina da Caixa Rural de Chantada, é a de todos os anos, e agradecemos a colaboración, como digo, de todos os veciños e veciñas.